As preferentes constitúen unha das mostras máis claras do espolio do aforro nun proceso enmarcado na ofensiva do capital contra os servizos e dereitos sociais, pensións e salarios. Os capitalistas precisan manter os seus beneficios nunha etapa de recesión e para iso non dubidan incluso en transgredir as súas propias normas mesmo confiscando o aforro. As preferentes se emitiron para salvar aparentemente as entidades, computaban como capital e, polo tanto, hubo unha emisión de preferentes para que o goberno central, en aquel momento presidido por José Luis Rodríguez Zapatero, evitase pedir ese famoso rescate bancario a Bruselas. Por tanto, ese retraso na petición do rescate foi gracias á emisión de preferentes e a colocación en tramo minorista dese tipo de produtos complexos e, por outra parte, ademais, nun momento de crisis, sabendo que isto iba a estoupar e que, polo tanto, a clientela iba a quedar sin os seus aforros. A loita dase dos preferentistas, todo un movemento popular en ascenso, confronta hoxe coa cada vez máis irremediable quita da cal responsabilizan os gobernos neoliberais. Dos milleiros de afectados e afectadas, só uns centos lograron recuperar parte do aforro grazas á arbitraxe. Os restantes continúan a se mobilizaren con cada vez máis apoio social, agardando unha solución que non dá chegado. Aquí había instruccións directas para colocar a pequena clientela as preferentes, instruccións moi directas por parte das direccións das empresas, e o que hoxe é lamentable é que, sin embargo, sendo propiedade pública estas entidades unha vez intervidas e sendo FROP, que o Ministerio de Economía e Banco de España, os propietarios da entidade, non teñan realizado ningún tipo de investigación interna que poda colaborar primeiro ca Xusticia e cas propias Comisión de Investigación que hai tanto no Congreso dos Deputados como no Parlamento galego. Pensamos que hai que ir a unha anulación completa de todos os contratos das preferentes porque son contratos viciados e hai que devolverlle o 100% dos seus aforros a esos pequenos aforradores que se viron atrapados nesta estafa, nesta maraña do sistema financiero. Como comentamos ao principio na presentación, acompáñanos hoxe Olaya Rodil, xornalista de Sermos Galiza. Olaya, o debate vai avanzando. Si, eu quería quizáis puntualizar un pouquiño no que se falou ao comezo, mas que despois non se centrou tanto o debate nese senso, que é na Comisión de Investigación que acaba de crear o Parlamento Galego. Unha comisión que a priori nace coxa, que queixaban os grupos da oposición polo retraso que había, un ano e medio despois de solicitalo por vez primeiro o Partido Socialista, e quizáis cunha folla de derrota moi marcada por parte do grupo maioritario que ademais sustenta o goberno. Que esperades vos desa comisión de investigación que se acaba de constituir no Parlamento galego? Eu son moi crítico con este tipo de comisións de investigación porque sempre o seu ditamen final responde á votación dunha maioría que aproba o texto ou non aproba. Polo tanto, a min pareceme un brindis ao sol, porque aparte como moi ben dixeches ti, nace coxe, absolutamente, porque eu creo que había outro tipo de persoas que tiñan que estar en esta comisión de investigación, polo menos para que os cidadáns saben o que opinan deste tema. Pero en canto que pode ser o ditamen final desta comisión, para min, estou convencido que non abrirá novas vías polas que a xente poida saber o que realmente pasou, porque todo o mundo sabe o que realmente pasou, pero lóxicamente en un ditamen dunha comisión non o van a recoñecer, non van a recoñecer ese tipo de responsabilidades políticas, porque eu quero lembrar aquí que non se dixo neste debate que o propio Partido Popular, o goberno galego, encargou, creo que costou casi 1 millón de euros analizar se a fusión das caixas era positiva para poder sair ao mercado financiero cunha caixa moito máis sólida. Ese teórico estudio dixo que sí, que había solvencia, costou 1 millón do erario público, e estamos vendo o que estamos vendo. O Partido Popular e o Goberno non lles interesa que sexa un ditamen determinado, un ditamen que diga a verdade, e sí que van a intentar unha vez máis prostituir a realidade de todo o que pasou. Eu estou basicamente de acordo en que esta é unha comisión que seguramente non vai aportar grandes luces, pero algunha luz de todas formas seguramente aporta, seguramente irán saindo nela a pesar dese control e dese corsé na que a meteu deliberadamente o Partido Popular, tanto na definición dos obxectivos como dos comparecentes diante desa comisión,
Pero a pesar de todo, e aínda así, eu estou convencido de que van a ir saindo algunhas cousas que nos van permitir situar ou entender mellor algúns episodios, algunhas responsabilidades concretas que houve ao longo de todo o proceso de desmantelamento das caixas de aforro. É certo que algúns dos responsables principales dese desmantelamento das caixas de aforro non van comparecer aí, por lo tanto, vai nos quedar, sin dúbida, un cuadro con moitos claroscuros, con moitas figuras en sombra, pero, a pesar de todo, algo vai sair. De todas formas, eu tamén digo que a estas alturas a comisión que debería estar traballando non é tanto unha comisión de investigación sobre o que pasou nos últimos 5 anos, senón que debería ser unha comisión que estuvera traballando sobre un proxecto de país para construir un sistema financiero ao servicio do país. E efectivamente sería moi importante que houbera unha comisión onde estuveran todos os grupos parlamentarios traballando e tratando de poñer en común, de poñerse de acordo en como realmente convertir o que hoxe é este esquelete morto do sistema financiero galego pois nun elemento vivo, nun ser vivo que non fora un zombi, senón que fora un sistema financiero, en particular Nova Galicia Banco, que fora unha entidade financiera ao servicio do país e que empezara a dar crédito. Entón, que ocorre? Que vamos perder aí un tempo investigando algunhas cousas do pasado que nos van a ilustrar algo, pero, entre tanto, o tempo vai pasando e resulta que no país non hai un foro de debate onde os conxunto dos grupos parlamentarios, polo tanto, o conxunto da ciudadanía e o conxunto do país este discutindo sobre o futuro. E ese é o problema, que falando do pasado nos esquecemos do futuro e nos rouban, polo tanto, o futuro, co cual, dentro dun tempo, teremos que facer outro tipo de comisións que avalúen as responsabilidades que en 2013 e en 2014 non se acometen por parte dos que están ao frente deste país. Entón, quero dicir que eu pediría que, en paralelo a esa comisión sobre o pasado, que se creara unha comisión de traballo para diseñar o futuro, que é o que realmente nos interesa máis aos cidadáns, a economía productiva deste país e o futuro das novas xeneracións, que depende moito de que teñamos, como decía antes, un sistema financiero galego e comprometido co país. Esa é a cuestión. Tamén hai un dato que, se non o digo, non sería eu, dicir que non podo creer demasiado en unha comisión de investigación sobre as caixas cando os que van a estar en esa comisión son deputados que pertenecen a formacións políticas que teñen importantes débedas financieras con esas caixas. Polo tanto, non tes a liberdade absoluta ao mellor na túa psique, no teu subconsciente como para facer determinado tipo de críticas cando ti sabes que tes unha certa dependencia financiera para manterte, para manter a túa organización con esas caixas. Non é o mesmo non ter débedas con esas caixas que telas e ter que criticalas fortemente ademais, pedindo incluso responsabilidades penales. A esas débedas, posiblemente, se lle sumamos as débedas das distintas administracións públicas, concellos, deputacións, a propia Xunta de Galicia, que podemos falar dunha débeda multimillonaria, se o Consello de Contas fala de 7.000 millóns de euros de débeda recoñecida, pero falando doble da débeda real, pois ao mellor é que a Xunta de Galiza, as deputacións e tal, son os principales debedores das caixas. Todas as administracións públicas e os partidos políticos. Por lo tanto, claro, unha comisión de investigación que parte con ese tipo de ibaxa, eu creo que o resultado final, pois, que non vai a ser o que tiña que ser. En calqueira caso, hai un pouco de optimismo desde a parte dos afectados, porque se van a poñer de manifesto, pois, cando menos, esa auditoría previa á fusión das caixas, que non é pública, non é coñecida a día de hoxe, que acreditou que as caixas eran solventes. Sí, da que falabas ti, KPGM, auditora, máis de 1 millón de euros ou 1 millón de euros, e cando menos eso, outras entidades como o propio fiscal que ten definido isto como estafa masiva e outros moitos cargos políticos e incluso a propia entidade onde a nova dirección recoñece a mala práctica
da dirección anterior, e un dato moi curioso, recoñece que entre o 93 e o 95% dos afectados por preferentes e subordinadas son pequenos aforradores, con perfil minorista. Si eso é así, como a estas alturas só o 15% dos afectados, o 15% deses cartos foron devoltos por medio de laudos arbitrais, o presidente da Xunta de Galicia, o Núñez Feixóo, di agora que os que teñan menos de 10.000 euros van a recuperar, porque xa ten o beneplácito do Ministerio, van a recuperar vía laudo arbitral, pero, señores, é que estamos falando que, aínda con eses presupostos, estaríamos nun 30% que recuperaríamos cartos, cando a propia entidade recoñece o 95% de aforradores minoristas, o sea... No vosso caso, estaba pensando agora, no voso caso o Partido Popular intentou impedir que participásedes desa comisión de investigación, os grupos da oposición pedían que forades cando menos un portavoz ou portavoza por cada plataforma comarcal, eles impediron, primeiramente só se recolleu unha persoa, que ademais é afín ao Partido Popular, según o temos entendido, logo incorpórase unha persoa máis, no nome desas plataformas de afectadas. Como valorades vos a presenza que ides ter dentro dese foro de estudo ou de investigación, se lle queremos chamar así? Eu creo que o interés en vetar a representación das distintas plataformas ven derivado da opacidade coa que se xestionou por parte do goberno central e autonómico precisamente esta solución extrajudicial da arbitraxe. Unha arbitraxe que o cauce chamar a unha auditora PricewaterhouseCoopers, que a controla o goberno, que lle pon uns presupostos que o goberno autonómico, o conselleiro de Industria anterior, negociou en Bruselas de que só o 15% dos afectados eran realmente estafados, que os demais, vendendo a burra desa maneira, evidentemente, pois Bruselas dixo o que vos queirades. Cando chegamos... Os demais eran especuladores, basicamente. Perigosos especuladores financeiros. Sabían o que facían. Sabían o que facían e ademais tiñan intereses económicos. Cando xudicialmente hai ánimo de lucro por parte da entidade, porque non é que se quedara co 5, co 10, co 15% do aforro, é que o capital íntegro pasaba a ser da entidade. Para que a xente entenda que ao final é moito máis fácil, vou dicir, existen correos electrónicos de xefes de zona que lle piden a directores de banco que directamente enganen a xente. Entón, é que hai pouco debate a este respecto, unha estafa masiva. E traballadores que se negaron a comercializar os produtos e se abriron expedientes ou foron prexubilados ou foron trasladados da oficina a centos de kilómetros, e outros para manter o posto de traballo ou simplemente para facer o que lle manda o seu xefe, cumpleu e vendeu o produto igual que faría calqueira outro traballador, uns con coñecemento e outros sin ele. En calqueira dos casos, os estafados seguimos sendo os mesmos, non? O que posiblemente debería ir aclarándose nesa comisión son, polo menos, algunhas das responsabilidades importantes que houbo nesa cadea de mando dentro das entidades, e deberían, efectivamente, ao final, acabar clara cal é a responsabilidade dos respectivos directores generais no seu momento, tanto o señor Méndez como o José Luis Pego, e toda a cadea de mando de dirección que en cada unha das dúas entidades pois puxeron en marcha a estrategia de colocación masiva desos produtos entre os aforradores, sobre todo buscando deliberadamente aforradores pequenos e humildes, porque tratábase de colocarlo a todo mundo de xeito indiscriminado, non? Pero tamén eu que vou votar aí, por eso seguramente vai sair nesa comisión, seguramente hasta ese tipo de cousas creo que vamos a ter oportunidade de velo, porque aí, en contra do que decía Rafa, eu creo que hai moitos parlamentarios, desde logo os nosos que están no Parlamento, que non van calar absolutamente nada e que van a tirar do fío, de todos os que van comparecer aí e van lle poñer, digamos, moi difícil as cousas. Obviamente, ninguén vai a poder obligalos, porque ademais eso non é nin tan siquiera un tribunal, obligalos a decir aquilo que non queiran decir. E como estuveron moi ben seleccionados, en particular polo Partido Popular, o tipo de personas que comparecen ao
o que non, pois efectivamente vai haber un límite. Pero eu creo que moitas destas cousas van sair con certa clareza. O que non vai sair é, por exemplo, como foi a cadea de mando desde o Banco de España ás entidades financeiras autorizándoles a colocar ese tipo de produtos como unha vía de capitalizar as entidades para conseguir ese core capital do 9%. Nin van sair digamos, a cadea de mando que había entre o Goberno, o Ministerio de Economía e o Banco de España. Nin vai aparecer aí tampouco como desde a negociación do Goberno Central con Bruselas, coa Troika, establecendo que a quita para a Nova Caixa Galicia, para a Nova Galicia Banco, a quita aos das preferentes iba a ser dun 20%, os das obrigacións subordinadas, digamos, a término, un 15%, e aos das obrigacións, perdón, subordinadas indefinidas, un 15%, e os de a término, un 10%, como o Goberno Central, cando elabora e dicta o decreto que afecta a esta cuestión, decide poñer unhas porcentaxes que son máis do doble das que no seu momento negociara con Bruselas, non? E iso é algo que ten que salir nalgún momento, porque iso, os documentos, algúns pudemos, gracias ao Espírito Santo, conseguimos ter acceso a algúns desos documentos que no seu momento se negociaron con Bruselas, e resulta que agora o Goberno Central, o Partido Popular e o señor Núñez Feijóo, digamos, facendo de cómplice desa estrategia do Goberno Central, acepta e impón unhas quitas que son do calibre das que son, é dicir, media 43%, pero vai haber porcentaxes que van ser moi superiores. E o que non se quita... E despois, esta é a quita que lle aplican agora no primeiro paso, cando convirten os títulos de preferentes en accións, pero é que cando lles convirtan as accións en diñeiro líquido, vanlle aplicar unha segunda quita, co cual, ao final, vai haber moitas persoas destas que foron estafadas en 2009, 2010, engañadas, etcétera, que cando, ao final, lle entreguen o líquido dos seus títulos, van a quedar reducidos nun 70%, ou mellor nun 60%, nun 70% con respecto ao que eran os seus aforros. A mí encántame a riqueza da nosa linguaxe, porque a estafa e roubo tamén se lle pode chamar quita, non? Temos unha linguaxe moi... Efectivamente, sobre todo porque hai que... Nos empezamos chamándolle estafa a do banco, espolio a do goberno, pero hoxe en día xa lle chamamos roubo directamente, porque realmente o que ven, simplemente que apunta de boletín oficial do Estado. Pero é un roubo como organizan os trileros cando van ás feiras, que sempre hai un que é o que estaba diante, despois están os ganchos, non? Entón aquí cada un desempeñou un papel, non? Un está co estarivel, o outro está facendo de gancho, outro do gancho, e entón ao final, efectivamente, temos aí unha cadea... O último decreto ten un nome moi curioso que é de protección aos pequenos aforradores con produtos complexos de protección, nada. Te quedas sin os cartos. Brevemente, que esperades da Comisión? Esperades algo? Credes que de aquí se poden tirar responsabilidades que o fiscal poda abrir, digamos, unha das conclusións, perdón, da Comisión, o fiscal poda abrir diligencias? Esperades algo brevemente? Eu non me fago grandes ilusións, pero creo que algunha información vai sair, sobre todo porque vai permitir que se poña xunto nun mesmo foro de traballo unha cantidade de información de diferentes axentes dispersa. Si os parlamentarios, e desde logo os parlamentarios do BNG fan diligentemente con clareza e con inteligencia o seu labor, algunha información relevante vai sair, e o mellor é un tipo de información que pode complementar outra que xa se coñece e que pode ser mesmo de utilidade en algún tipo de demanda, sexa penal ou de outro tipo, non? Pero, xa digo, non é aí onde eu creo que se acaben resolvendo este tipo de problemas. Eu creo que o problema de verdad vaise resolver en outro tipo de foros na medida en que a xente que xa sabe ou se non se imagina como foi todo, o que quere solucións. Entón quere solucións ao tema das preferentes e subordinadas, e iso hai que demandalo noutros foros, non naquela comisión, sino políticamente, na rúa, nos parlamentos, etcétera, e eu creo que as solucións de verdad van a vir por outras vías, non exactamente
polo que poida sair desa comisión, aínda que algo esclareza, non? Señor Cuíña. Eu creo que fun meridianamente claro que non agardo nada do ditamen desta comisión, aínda que espero, sobre todo, polo bando dos deputados nacionalistas que fagan todo o posible para esclarecer o máximo posible, pero sí teño a esperanza de que estou convencido que aquí sí que temos un gran fiscal do Tribunal Superior de Justiza de Galicia, Carlos Varela, persoa que eu creo que é unha persoa comprometida con este país e que vai facer todo o posible pois por intentar arranxar esta situación. Para min a esperanza chamase máis Carlos Varela que a Comisión do Parlamento Galego. Señor Domínguez. Eu confío máis nos propios afectados, que son os que levan máis de un ano na rúa, un día sí e outro tamén, que conseguiron poñer enriba da mesa de todas as institucións públicas o problema, identificar aos responsables tanto do banco, que curiosamente marcharon con indemnizacións millonarias por ter feito mal o seu traballo, os responsables supervisores CNMV Banco de España siguen cos mesmos xestores por facer mal o seu traballo a día de hoxe, pero vamos a seguir incidindo. A propia comisión é un obxectivo ou algo que se abre pola presión dos cidadáns, pero mentras sigamos identificando aos responsables actuais da entidade, os que decretan o expolio dos cartos, e se hai medo político, medo electoral, van a seguir abrindo a man. Hai unha nova tandada de arbitraxes, de anulacións extrajudiciais, e vai haber unha solución final, porque unha vez aberto o melón da vía extrajudicial non pode quedar o 80% fora dos afectados, nin o 60% nin o 40%. Se o 95% fomos estafados, hai que darlle solución a ese 95%, que sexa o banco, a entidade, quen diga: estes señores, estas administracións, son inversores, o resto non, ao resto hai que darlle solución. E ata aí as plataformas non van a parar. O que se hai de importante no que acabas de dicir, eu estou totalmente de acordo, que todo depende diso, porque o problema é político e a cuestión vaise movendo a medida que a presión da ciudadanía vai nesa dirección. E de feito xa se moveu, non? Como moi ben decías antes, empezouse coa idea de que querían simplemente resolver aqueles casos máis escandalosos. Neste momento xa se van resolvendo algúns casos máis, e a medida que a presión das plataformas que existen hoxe por todo o país sigue, digamos, metendo presión forte sobre o Partido Popular e sobre os gobernantes, vemos que van véndose obrigados a facer novas ofertas que van dando solución a unha porcentaxe máis alta. Eu creo que o importante aí é ser capaces de que a presión xa non só dos afectados, sino de toda a ciudadanía en términos de movilización, pero tamén presión política, acabe forzando a que a solución sexa para o 100% ou o 98% os que realmente son aforradores estafados, non? Se é posible, unha última idea, que é ademais produto do último mes. Os aforradores, ou dos últimos meses, identifican xa aos traidores. Os galegos identifican os traidores, os aforradores identifican os traidores, pero os tenedores de preferentes identifícanos máis como aqueles deputados electos por Galiza de un partido, do Partido Popular, que en Galicia uns votan en contra das quitas, pero ás 5 horas, e gracias ao BNG se puxo de manifesto, ás 5 horas en Madrid, esos deputados votan en contra do aforro dos galegos e dos afectados por esta estafa. Eso está considerado hoxe en día polos afectados como unha traición, e esa traición... É por máis xente que os afectados. É seguramente por máis xente que os afectados. Credes que podería darse, por exemplo, xa para concluir un pouco, credes que podería pesar máis a responsabilidade da entidade financeira sobre a verdadeira responsabilidade política, que ao fin e ao cabo foi quen permitiu xerar este caldo de cultivo, por exemplo, para que se dera esa estafa masiva? A min o primeiro que me interesa é que se lle resolva a situación aos poseedores de preferentes e de subordinadas. Eso é o primeiro. Despois virán as responsabilidades políticas, pero o primeiro que quero que se lle resolva os problemas xente, evidentemente, é que os empresarios non flúe ao crédito. Pois dicir, as dúas cousas. No momento en que deixe de haber solución e devolución dos cartos, entonces, digamos que as demandas civís vanse a convertir en penais, e iso xa será
de longo percorrido. Xa falaremos de imputados e de máis imputados e de anos, pero o que buscamos é a solución, a devolución dos cartos en breve. Por eso, imos pola vía civil, o extrajudicial ou judicial. Pero habrá outros pasos a dar no futuro, seguramente. Pois con esa reflexión de Suso Domínguez rematamos este debate sobre a desfeita das caixas galegas. Penso que tivemos un bo debate, un bo primeiro programa, e lembrade que isto é televisión por internet, así que animámosvos a que o comentedes, a que o compartilledes, a que debatades, e agardámosvos no seguinte programa onde abordaremos a mega minería. Moitas gracias por estar aí e as decisións, xa sabedes, as tomades vos.